Ben, antes de máis nada, boa tarde a todos e a todas. Hoxe teño a honra de presentar, no nome da Asociación Cultural Monte da Estrela, un libro titulado A Señalidade da Luz, cuxo autor é Miguel Anxo Matofondo, que constitúe unha homenaxe, aquí presente, aquí ao meu lado, que constitúe unha homenaxe á vida e obra do grande poeta chegrego, pois, Manuel Marino. Tamén quería agradecer a presenza de Adolfo Fasede, secretario da Fundación Manuel María. A respecto do autor, pois podemos dicer que nasceu na Ponteceso en 1953 e que a súa vida decorreu aí, polo menos a súa infancia, até que marchou para a Coruña pois por motivos laborais do pai. Depois estudaría en Compostela a Filoloxía Hispánica, o que lle abriu as portas e lle permitiu pois, optar unha vaga de profesor en Lingua e Literatura Galegas, actividade que hoxe desenvolve xunto coa de escritor, xa cultivando diferentes xéneros, entre eles poesía, narrativa e esa. A obra que hoxe nos ocupa sería unha obra pertencente a este último xénero, o xénero do ensaio, e o protagonista, como xa dixen, pois, o grande escritor, Manuel María, que foi un home que lutou sempre por e para Galiza, pola nosa cultura, pola nosa lingua e pola nosa identidade. Porque se un non sabe de onde ven, dificilmente poderá saber para onde va. Iso penso que é algo evidente. Por tanto, xalá esta señalidade da luz, esta saudade de nos propios, digamos, que realmente penso que significa, pois ese é un facho que nos guíe polo camiño certo, que durante tantos séculos nos foi negado e ainda hoxe, pois, por desgracia, pois tamén nos é negado. E pouco máis. Únicamente, pois, dale a palabra a Alberto Anselmo. Moi boa noite, moitas grazas pola asistencia, moitas grazas á Asociación Cultural Monte da Estrela por convidarnos unha vez máis, porque é a segunda vez que estou aquí así un pouco tempo, a obra foi para presentar o proxecto da Casa Museo, en fin, que sempre é un placer. Un pouco a presenza miña como secretario da Fundación nunha presentación como esta justifícase. Bueno, eu creo que doblemente, en primeiro lugar, porque a obra vai sobre Manuel María e a nós todo o que sexa referente a Manuel María interésanos e moito. E, por outra parte, porque nós, como Fundación, aparecemos como entidade colaboradora na edición desta obra. Pero, realmente, máis que entidade colaboradora, somos entidade receptora. É dicir, é a obra a que colabora con nós, non nós coa obra. Non? E aclaro isto. Como ben sabedes, porque xa estivamos aquí presentando o proxecto da Casa Museo, desde a Fundación Manuel María de Estudos Galegos andamos empeñados en adquirir a casa do natal do poeta e convertela en Casa Museo. Sabedores disto, a Asociación Cultural, a Asociación Cultural Alexandre Bóveda, púxose por iniciativa deles en contacto con nós para decirnos que iban a editar esta obra de Miguel Mato e que querían contribuir con ela a este proxecto da Casa Museo. ¿No? De maneira que, resarcidos os gastos da súa edición, pois nos trasladarían pois, as vendas do libro. ¿No? E o propio Miguel Mato, pois, que renunciaba tamén en favor da Fundación, os dereitos que institucionalmente lle corresponden como autor da obra. ¿No? Por tanto, claro, nós non somos colaboradores, é a obra quen colabora con nós, o cal pois, temos que agradecer. Bueno, como seguramente moitos de vós xa en fin, estuvestes no acto anterior, xa vistes un pouco como está o noso traballo, bueno, case unha obriga decirvos así, moi brevemente, en dous minutos, o que avanzamos desde aquela, non? Non foi moita cousa porque, desde logo, non foi tanto como nos quixéramos, pero fundamentalmente por un problema burocrático que é terrible, non? Levamos 9 meses máis, xa van 10 meses, para conseguirmos a licencia de obras. E non porque haxe ningún problema urbanístico, sino por, en fin, problemas burocráticos
terribles, non? A necesidade de segregación da finca, a necesidade de 4 informes de distintas consellerías, porque, en fin, porque parece ser que unha casa museo ten que ter moitísimos informes, aseguro-vos que iso vai máis vixiado que o edificio da Moncloa. Eu estou seguro que IKEA instalouse aquí con bastante menos burocracia e, desde logo, moito máis rapidamente e con moitas máis facilidades de accesibilidade e demais que o que é pues, nada, transformar unha casa dunha familia pues, en casa museo. ¿No? Bueno, estamos saindo do túnel ese da burocracia. Creo que xa de inmediato, por fin, a familia xa ten licencia para construir a súa casa. Vai empezar, nada, coido que xa na próxima semana empezarán as obras da casa da familia e nos agardamos ter a licencia pois, moi rápido e tamén empezar bueno, pois, con eses traballos. Sumáronse desde aquela bastantes máis concellos ao proxecto e non se sumou, desgraciadamente, bueno, entre os concellos non está o de Arteixo, non está, e tampouco está a Consellería de Cultura, que, digamos, que é o gran valeiro de momento. Non? Ainda que, na entrevista do consellero, pois, si se comprometeu a participar no proxecto, pero, de momento, non se concretou en nada. Non? Bueno, dito isto, bueno, o que compre é falar do libro, non? Para iso está o autor e será ele que non o faga, non? Eu simplemente decir un par de cuestións, non? Bueno, en primeiro lugar, nos agradecemos moitísimo que Miguel Mato, unha vez máis, porque non é a primeira ocasión, pois se aproxime a obra de Manuel María. Realmente un dos elementos que fai un autor que o converte en clásico, ¿no? Cando ten un público lector fiel, constante, permanente no tempo, e tamén cando ten, como é este o caso, investigadores, críticos, persoas que se interesan pola súa obra e fan, bueno, fan unha lectura, ¿no? Desa obra. ¿No? No caso de Miguel Mato, a lectura coido que é ben original, ¿no? ben singular. ¿No? Creo que, por unha parte, creo que se debe a dos feitos, ¿no? Por unha parte, a que fai unha lectura de poeta, porque Miguel Mato é un poeta tamén. Por outra parte, pois, unindo a Manuel María, a amizade e o conhecimento persoal, pois, importante, é vocal. Creo que combina ben as dúas cousas, o cariño pola obra estudada, que sempre é bom que se transmita, o cariño, mesmo diría eu, en moitos casos, a admiración por esa obra. Coido que non hai obra de investigación importante que se faga sin un cariño pola obra que se estuda. É moi difícil, non? En este caso, dáse esa dúbida. E, por outra parte, o rigor, porque creo que esa admiración non o cega e presenta pues, elementos propios, persoais, ten que ser calquer estudo sobre un autor, ¿no? Neste caso sobre unha compañía. A maneira de facelo, coido que tamén é personal, personal no sentido positivo, ¿no? Específico. É dicir, ten en conta os traballos feitos até agora sobre a obra de Manuel María, fundamentalmente de Camilo Gómez Torres, que digamos, é o biógrafo por excelencia de Manuel María, ¿no? E a persoa que realmente ten registrado absolutamente todo de Manuel María. Sí, dime Miguel, hasta os catarros. Non, eu digo que moito máis que os catarros. Tenlo absolutamente todo. Unha grande sorte para nós, porque eu coido que non hai autor que teña ordenada toda a súa obra como ten Camilo Gómez Torres. Ten, inclusive, unha relación, eu coido que absolutamente exhaustiva, sempre faltará algo, pero non debe faltar moita cousa, de todas as conferencias e actos nos que participou Manuel María, ou seja, imaginaros o que é iso, porque é un traballo de toda a vida, un traballo entregado toda a vida a iso, non? Bueno, entón, beneficio a súa tese de
María. Ben, entón, Miguel Mato ten moito en consideración os traballos feitos por Camilo Gómez Torres, por Xosé Luís García, por Claudio Rodríguez Fer, inclusive por Manuel Alfonso. Sí, ¿no? É dicir, as persoas que se aproximaron a Manuel María con anterioridade. Mais, ele ofreceu unha perspectiva diferente, propia. ¿No? E falo partindo de cinco temáticas que atravesan a obra de Manuel María, pero que de alguna maneira agardan tamén unha relación coa cronoloxía. ¿No? Unha primeira etapa que sería un pouco o seu existencialismo inicial, a época que chama a poesía de angustia, ¿no? Unha época de transición posterior, a temática social e patriótica, os que ese momento de antes da transición, unha temática moi centrada na paisaxe e finalmente a época máis intimista, ¿no? Que non se corresponde cada unha delas coa cronoloxía, pero que hai unha certa correspondencia, ¿no? Creo que é unha forma inteligente de abordar a obra porque Manuel María, como non sabedes, foi un escritor moi prolífico, ¿no? Ten en conta que publicou en vida redondeando 100 obras, ¿no? Das cales 50 son de poesía. O Basilio Losada decía que ele non coñecía ningún poeta con unha obra tan ampla, tan diversa, non só en número, sino na temática, porque Manuel María percorre todas as temáticas, pero tamén todos os estilos poéticos, digamos, e se recorre prácticamente todo. ¿No? Entón, eu creo que é unha maneira inteligente de abordar, de apreixar esa obra, ainda que Miguel Mato non o fai sobre a totalidade, como é lógico, sino que vai ao núcleo central da obra. É dicir, non analiza todas esas obras que poden ser máis ben circunstanciais, ocasionais ou por encargo. ¿No? Vai ao núcleo da obra que ainda así sigue sendo amplia. Xa acabo, para mí, fai con moito acerto e eu xa te dixen na última presentación tamén o digo xa ti, fai con moito acerto, para mí, moi especialmente, na análise que fai da Terra Chá, do libro da Terra Chá, que penso que é unha interpretación poética moi bonita e moi atinada, moi acertada. ¿No? Independentemente que non son os outros temas, tamén se fa unha aportación, se que me gusta, pero especialmente gusta máis. Pero bueno, está aquí Miguel Mato, que debe ser el o que fale do libro.